cantadeiras por axudarnos a facer e a mostrar o traballo que se fixo. Ahora vamos a ter a sorte, Gonzalo xa nos levanta, de mostrar a colaboración con gaitas. Ahora vamos a facer estas tres siguientes pezas, 3 acordeóns e unha gaita. E, bueno, espero que vos guste. Irán o San Roque, Pasador de San Roque, Pastor de Pastoriza e o Piripipín. Aceite de popó.